esta faceta, claro que sí. Nos agora imos cara a Curtis, que Isi está desexando repartir cartos entre os veciños. Home, claro, cando queiras, compañeiro. Home, claro, téñeme contestar, home, claro, senón non vale a nosa viña. Daquelas señoras que iban aí todas contentas que me deron un rubico e se me saludaron. Pero hai esta casa aquí que me gusta, porque é do color da miña. Vamos a tocar a esta, vinte. Mira, xa busquei, teñen para agarrar de todo, aquí. Funcionar o timbre funciona polo menos. A ver se vai. Sali non sale nadie. Canto tempo temos, sabe? Compañeiros, vea, ti que estás aí en plató, ou Raqueliña ou Daviciño, decídeme canto tempo teño en cada casa, porque eu estaba aquí toda a tarde tocando o timbre, aquí non hai ninguén, vámonos. Se sale... Por casa. Ai, non sale. Vinte. Aquí hai outra, vente a esta. Aquí, viñamos contra as afueras. Aquí moita pinta, non lle vexo a minha caixa, moita xente, vente, tira aquí, non vexo xente. Aquí hai un camión. O camión non normal, o vale o noso camión. O camión podía estar vendo o programa, este señor do camión. Ai, Dios mío, un camión aquí aparcado está encendido. Voy a preguntar ao señor do camión. Señor do camión, usted ve o que anda aí? Buenas. Como andamos? ¿Dónde ven usted con este camión tan bonito? Veño de... ¿De dónde? Sabe Dios, vai buscar o nombre, quietos. Mazaricos. Mazaricos, oi, mandámoslle... Oi, que hai moi boa xente, coñeceu xente lá de Mazaricos, moi boa xente. Federico Pérez, que é de Mazaricos, é máis xente. Bueno, deixámonos traballar, vale, compañero? Gracias. Eu vexo unha casa aí detrás do camión. Proba aí, a ver que tal. Aí, nesa casa. Esta, detrás do camión, tirada, esta. Vente, pues vamos a Cristi. Uy, el 40 ladrones. Home, xa se empezas así, sí. Está cerrado. Está Concha, pechado. abre, somos nós. Está pechado, vamos a outra. Espera. Porque vida hai, que teñen un burriquito, mirade. Teñen un burriquito. Pétalle o algo, fai un toc-toc, non sei. Teñen un árbol, teñen bonito, pero o señor non te sei se virou... Non sei se virá aquí, pero en total non está vendo a tele. Onde está a xente de Curtis? Cuidado que ve un coche, quietos. Aquí hai outra casa. Mira, hai outra casa. Aí está xa. A amarela, aí, vamos a esta. A ver, que o amarelo a min dame sorte. Non normal o telefonillo, estamos perdidos. Tira para dentro. Ti pasas en chamar. Non teñen can, se teñen can me papa. Non sei, luz hai luz. Hai luz. Vale. É un bo comezo, que haxa luz. É a casa de Ramón, é a casa de Ramón, é a casa de Ramón. Ah, moi ben. Pon Ramón. Hola, Pon aquí Ramón. Ramón, Isa. Vea. Feliz Navidad. Ya te vas a dejar aquí. Dalle aí tamén petando a Pero porta. será pa... Pois non é Ramón. Ay, pero conócerme, compañeira, como te chamas? Como te chamas? María. María. Antes de entrar para dentro. Estaba vostede vendo o programa de Quen anda aí na Televisión de Galicia? Claro que sí. Claro que sí. Home, claro. Bueno, máis ou menos, claro que sí, home, claro, máis ou menos. Dámosle por vos, non, compañeiro? Máis ou menos. Home, oye, mira, temos que comprobar máis que nada que esteas vendo a tele. Estabas vendo o programa? Home, claro. Vamos para dentro, onde é a tele? Onde é a tele? Vente, vai, vimos detrás túa. Ti como na tua casa, Isi? María, que casa? Que bonita é a casa. Que bonito é. Ai, que curioso, ten todo dame bonito. Oye, aí estamos, mira. Vea. Aí estamos. Oye, María, pero vernos sempre na Televisión de Galicia. Casi sempre. Casi sempre. Sí. Bueno, polas tardes. sempre. Traballas, que fas ti? Estou retirado. Está retirada. Entón, polas tardes vernos a nós, que tal? Oye, pois solo por vernos que sepas que mira o que che vou entregar. Moi ben. Mira o que teño aquí. Estaba vendo o programa. Mira, claro. Qué maravilla. Oye. Un aplauso para María. Que non se gañan 100 euros todos os días. Vendo a tele. Anda aí, mira. Que hai máis? Tamén Piñeiro. Piñeiriño, Xa me gustaba. Sí, gustaba, che. E tamén me gustaba, Conocías a Piñeiro, o Galloso? Conoces algún? No. non personalmente, Bueno. pero con Piñeiro pasoume unha anécdota. Que che pasou? Que se ve bonita, non? Resulta que estaba o programa, creo que era... como se chama? Bamboleo, pode ser? Bamboleo, sí. Fai anos, Bamboleo. xa fai E anos. Supermartes tamén. Pero a mellor- Acompáñenos. Bueno, puseron un programa. Sí. Resulta que eu estuve vendo o programa, pero acordouseme facer unha tortilla, e cando me
Chamou, non sabía a resposta. Porque estaba facendo a tortilla. E pasouse, che. E que daban? Daban cartos, daban un coche. Non me acordo porque isto fai máis de 15 anos. Pero seguro Pero que a mira, hoxe tortilla estaba tocouche. boísima. Hoxe tocoume. Pero, bueno, tamén fai falta que me toque algo bon, Está dicindo bea que a tortilla sei que estaba boísima, Claro. non? O queimouse. Non se queimou, non se queimou. Ah, Se no, queimara, no, ao mellor importante, faltaba, non se porque queimou. así estaba vendo o programa. Ver, non se queimou. Oye, pero esa... Si, vea, ten aquí a casa toda chea de fotos. Mira que bonito ten eso. Mira cantar Ten fotos. moi bonito, Que- eh? Ai, Dios mío, pero quen é esta persona? Quen é Tiene esta que persona que me preguntar acaba ahora. de usar? Mira, de para aquí esto. Quen é este chico? Quen é ese rapaz? Quen é este chico? Ai, que fillo ten María, madre de Dios. É un Este fillo. neno pequechiño. O fillo da súa neta. Mira que a xente moi guapa ten aquí, Dios mío. E este é outro fillo teu. Ai, bueno, sei o peor, ves? Eu tamén fun. Meniña, bueno, pero está... Por eso Bueno. me fai falta esta alegría. Compañeira, pois ímola despedir, Raqueliña, e vamos despedir, que eu quedo aquí un pouquillo con ela, pero Moi imos ben, seguir buscando tomando casas. café. E imos ir máis para o centro, que agora buscamos no cheda, estaban todas cerradas, Estar sin veciños. Daqui ao centro pouco hai. Pouco hai, bueno, pois nós ir ao centro. Teño un Toca veciño camiñar. que vale por 50. Pois imos a ver o veciño ese se topamos. Un bico, compañeiros, Un que nos bico vemos grande. despois en máis cartiños, vale? Claro que sí, que todavía por Oye, Curtis, enhorabuena. claro.